importancia ou a necesidade imperiosa, diría eu, da agroecoloxía podría motivarse en moitos aspectos, non? E algúns deles xa os comentou e moi ben comentado Xavier. Eu normalmente berro pouco, podo berrar máis. Normalmente se o fago máis desde a perspectiva da enerxía, entre outras cousas porque aí centro parte do meu traballo casi diario e polo tanto desde esa perspectiva, como acaba de dicir Isabel, non é unha alternativa, sino que é alternativa, non só alternativa á produción de alimentos, incluso diría unha das partes fundamentais de calquera alternativa económica para o futuro. Para comentar iso un poquinho rapidamente, vou a referir un pouco aos grandes cambios que ten habido, sobre todo nas últimas décadas, pero que xa se veñen arrastrando desde fundamentalmente hai 2 séculos, e que teñen convertido a nosa sociedade, as nosas sociedades humanas, en uns colectivos nos que a produción de alimentos acabou sendo un pouco que agora, non? Parece un residuo do pasado, parece que é algo que realmente é totalmente secundario, que hai outras actividades que son muitísimo máis importantes para a sociedade, para a economía, e isto que casi convivimos no día a día non deixe de ser algo sumamente extraño na historia da humanidade. A maior parte da nosa historia, da historia como seres humanos, da historia como especie, é a de ser produtores de alimentos. A iso nos dedicamos os seres humanos casi en exclusiva durante a maior parte da nosa historia. Até hai 2 séculos, sen dúbida ninguna, en calquera lugar do mundo, a maior parte da sociedade, calquera sociedade, estaba dedicada a producir alimentos. Esa era a súa actividade principal. A partir de aí, empezou a acabar por ser relegada esa actividade a un número cada vez menor de persoas, até convertirse no que é hoxe. De todas formas, non é casual que durante tanto tempo nos dedicáramos a producir alimentos, porque podemos prescindir de casi todo, pero non podemos prescindir dos alimentos. É dicir, calquera outra cousa é superflua, pero os alimentos non o son. Precisamente ese é o reto que temos tamén para o futuro, seguir tendo os alimentos necesarios para manternos como especie. Ainda que acabara sendo convertido nunha actividade residual, sigue sendo un grande negocio para grandes corporacións agroalimentarias, ainda que non é, en cambio, para a maior parte das persoas que se dedican a este tipo de actividade, como venía moi ben Xavier nunha das súas diapositivas. Ainda hoxe nos atopamos con que moitas das persoas que mesmo se atopan en unha situación de fame son produtores de alimentos, o cual resulta que acaba por ser un paradoxo terrorífico. Como se conseguiu este tipo de transición que levou a que hai poucos anos, por exemplo, incluso a maior parte da poboación do planeta xa este concentrada en núcleos urbanos e non en núcleos rurais como eran até hai ben poucos anos? Pois, entre outras cousas, conseguiuse mudando tamén o modelo enerxético, non só o modo de producir alimentos, de ter alimentos e de consumirlos, sino tamén gracias a un cambio no modelo enerxético. O modelo enerxético que é no que estamos agora, pero o modelo enerxético no que non poderemos estar nun futuro próximo, porque xa está mudando. Ese modelo enerxético é o que está baseado no consumo de combustibles fósiles, no petróleo, no carbón, no gas natural, pero fundamentalmente no petróleo, digamos, esas 3 patas dos combustibles fósiles o consumo principal. E ese petróleo, sin ese petróleo, hoxe en día non poderíamos estar producindo alimentos como estamos producindo. Non poderíamos estar producindo, entre outras cousas, porque para a propia actividade
maquinaria, se utilizan fertilizantes, se utilizan produtos, moitos deles derivados do petróleo, que consumen petróleo e os seus derivados, que é o que teñen permitido, entre outras cousas, tamén obter esa produción barata de alimentos, porque a propia enerxía que nos estamos utilizando para a súa produción era unha enerxía barata, abundante e barata. E iso tamén é o que nos ten levado a que, por exemplo, como tamén apuntaba moi ben Xavier, e coñece perfectamente porque o ten estudado, hai hoxe en día unha parte moi importante da nosa alimentación que está baseada en produtos que poden proceder de calquera lugar do mundo. Para poder mover tamén esos alimentos que casi sempre, ou en gran parte, están procesados, e se non están, tamén necesitan grandes cantidades de enerxía. Non podemos mover eses tomates de Chile se non temos un sistema de transporte como o que temos na actualidade, que máis do 90% consume petróleo para poder moverse. Como esa enerxía, como digo, era abundante, barata, hai pouco, pois se permitía que os custes de transporte fosen moi reducidos. Isto todo entra dentro da lógica da produción das grandes corporacións agroalimentarias, na que os pequenos productores, ou non tan pequenos, se teñen convertido nunha peza máis. A lógica da produción dos alimentos e a lógica das grandes transnacionais. E por iso mesmo, como ten sucedido en outras actividades productivas, ao final os primeiros productores son os que cargan coa maior carga da actividade, da carga de traballo, pero en cambio son os que menos se ven recompensados. Por coñer un paralelismo que tamén coñecemos todos, o mesmo teríamos na producción textil, que son as mulleres que están nos talleres producindo, as que menos se ven recompensadas por ese traballo, para que despois nos podamos vestirnos con roupa que tamén procede de calquera lugar do mundo a prezos baratos. En cambio, que nas cosen, pois a mellor ni siquiera son capaces de comprar a roupa que producen. Bueno, pois iso mesmo está sucedendo en moitas actividades e desde logo tamén na produción de alimentos. A veces non somos tan conscientes de que tamén na alimentación os pequenos produtores acaban por ser unha peza máis dese conglomerado agroalimentario que finalmente é o que vai a facer os seus beneficios. Como digo, dentro deste modelo de producción de alimentos, deste modelo enerxético, o que temos acabado é con un sistema que é moi dependente enerxéticamente de estes combustibles fósiles, e somos sociedades cada vez máis dependentes dos alimentos que proceden do exterior, de tal forma que nos estamos convertindo en sociedades cada vez máis vulnerables, e somos sociedades moi vulnerables. Si por calquera problema houbera un desabastecemento enerxético, inmediatamente nos convertiríamos en unha sociedade que non só deixaría de ter a enerxía necesaria para poder seguir funcionando, sino que inmediatamente deixaríamos de ter os alimentos que necesitamos para seguir alimentándonos, porque todos os alimentos que veñen de fora deixarían de vir na actualidade. Nesa lógica da función de alimentos da actualidade, tamén se ten traballado moito a idea da necesidade de unha especialización productiva cada vez maior, que ten levado a que moitos produtores se teñan convertido en monocultores, e iso supostamente en aras dunha maior rendibilidade. Claro, esa maior rendibilidade realmente é medida baixo os parámetros que comentaba Xavier. É dicir, son unha forma de baremar a rendibilidade que realmente beneficia a estas grandes corporacións. Pero as propias grandes corporacións non siguen realmente esa estrategia. Se pensamos en calquera delas, é certo que poden estar especializadas nunha actividade productiva, pero non nun só produto. Pensamos, por exemplo, por poñer o caso
do textil, pensemos en Inditex, que pensemos que solo se dedicara a producir saias para rapazas de 15 anos, pues posiblemente non tería a posición que ten agora. É dicir, pensa en distintos segmentos de mercado, pensa en distintos tipos de produtos, non deixa todo a un só produto. E as grandes corporacións agroalimentarias tampouco o fan. Eso sí, a mellor, ainda que diversifiquen os seus produtos, necesitan de que haxa en moitos lugares xente dedicadas a producir un só produto, porque eso o que vai a permitir conseguir as economías de escala sobre as que teñen os seus grandes beneficios. Pero, se nos saímos desa lógica, realmente a diversificación, e aí a agroecoloxía claramente ten unha vantaxe, a diversificación realmente nos convertiría en sociedades moito menos vulnerables cara a todos os debates, incluído o climático, non? O do cambio climático, que tamén é un problema que cada vez está máis presente nas nosas vidas. Para cambiar este modelo enerxético, que, como digo, onde eu traballo máis, unha das cuestións necesarias é facerse menos dependentes do petróleo. O petróleo sigue moi presente nas nosas vidas, pero vai deixar de estar cada vez menos presente nas nosas vidas. Non somos ainda moi conscientes, ainda que en vespera de nada insistamos moito en traballar neste eido, pois é moi difícil a xente facerle chegar esta idea, pero non é que o petróleo se vai acabar hoxe, se vai acabar en 5 anos, en 10 anos, pero que si vai a haber cada vez menos petróleo. E iso, de por sí, xa é un problema para unha economía, para unha sociedade que está baseada no crecemento continuo da actividade productiva, do consumo, e que para poder producir máis e consumir máis necesitas mover máis cousas dun lugar a outro do planeta. Si hai menos combustibles, vamos a ter cada vez máis problemas de tipo económico. Esta crisis na que estamos agora comenzou con un problema, con a manifestación dun problema enerxético, que foi unha subida fortísima dos prezos dos carburantes, que despois se foi moderando, e incluso agora está nos prezos que se podían considerar aceptáveis, pero iso non é casual. É dicir, iso coincide, entre outras cousas, o momento en que se alcanza a maior cantidad de extracción de petróleos que temos coñecido na historia. A partir dese momento existe xa está manifestada unha incapacidade para seguir aumentando a capacidade de extracción de petróleo. E cada vez hai máis elementos para ver que isto vai en aumento. As propias compañías petrolíferas, por exemplo, están facendo desinvestimento, están deixando de facer prospeccións como viñan facendo, e cada vez é máis complicado seguir sacando petróleo. Eso vai a supoñer, como digo, unha cada vez maior dependencia enerxética, menos acceso a este tipo de fontes de enerxía, sin que existan moitas alternativas claras. Pero para conseguir esa transición enerxética a outro modelo na que nos baseamos nos recursos que temos máis próximos, que son recursos renovables, enerxías renovables, temos que facer outro tipo de transición en paralelo. Por exemplo, unha transición fundamental é no sistema de transporte. Temos que deixar de mover as cousas tal como estamos facendo dun lado ao outro do planeta de forma continua. E iso tamén implica mover menos os alimentos. Temos que volver a recuperar a capacidade para producir nos distintos lugares do planeta todo tipo de cousas o máis diversas posibles para ser precisamente menos vulnerables a estes embates, e iso implica, entre outras cousas, unha transición tamén, como comentaba Xavier, na producción de alimentos. Esa transición na produción de alimentos só ten unha alternativa, que é a agroecoloxía. Non podemos pensar na transición enerxética que siga baseándose nunha producción de monocultivos que se estende ao longo de todo o planeta, porque iso implica a necesidade de despois teñen que moverse os alimentos de un lugar para outro, sino que temos que diversificar esa producción e además facelo con criterios de producción menos dependentes dos inputs enerxéticos e menos agresiva con o noso entorno ambiental. E todo iso está
Temos que facer outro tipo de transición, que é unha transición, diría, política, social, que, bueno, aquí algúns estamos intentando facer como podemos, que romper tamén con ese desprezo que existe nas nosas sociedades, xerar cara a terra e cara ás actividades agrícolas que fai que aínda na actualidade nos encontremos con que os poderes políticos, as legislacións sigan poñendo por diante da defensa do territorio, da defensa da terra a outras actividades, como comentaba Isabel na presentación, como pode ser a minería ou actividades industriais, polas quais se poden expropiar alegremente ou se pode destrozar alegremente o territorio que é precisamente a base desa produción de alimentos. E para iso, lógicamente, tamén hai que cambiar ese tipo de actitudes políticas. E nada máis, moitas gracias.